Que tal, señoras e señores? Son as 6:33, cociña en directo na Televisión de Galicia. Estamos a golpe de luns, a golpe de receitas, porque as receitas son cousa vosa da xente que está na casa. Dicímolo todos os días e todas as semanas que nos encanta que mande de receitas. Pero os cociñeiros, e hoxe veñen con ganas, despois do fin de semana. Os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Que tal? Que tal? Moi ben. Que tal? Moi ben. Vale, voulle contar algo aos cociñeiros e á xente que está na casa. Hoxe pola mañán fun facer a revisión da vista, entón se vedes que pecho un pouco os ollos é porque teño as pupilas dilatadas e molesta-me a claridade, así un pouquinho. Pero leo ben, Leo ben, díxome que estaba como un toro. Sí, bueno. Ti que tal, como estás? Eu como outro toro. Como un toro? Como outro. Que tal foi o fin de semana? Moi ben, moi ben. E a túa, Begoña? A miña ben. Sí? Sí, sí. Traballando? Sí, pero tamén disfrutei. Xa. Ando ben por aí por o monte. Traballas, fuches buscar Fun cogumelos, buscar non? de todo. Anduve na horta. Ola, bueno, pois mirad, temos unha receita hoxe que é maravilla para recuperarnos de todos os males da fin de semana e dos males que temos na vida en xeral. Imos ver que é o que nos trae Ángeles, de Sobrado. Chámome Ángeles Sánchez e son de Sobrado dos Montes e quería propoñervos a miña receta que gusta moito tanto a pequenos como a maiores. É unha sopa de fideos. Deixo cociñar durante 2 horas a fogo lento para que vaya facendo o caldiño. E mentres tanto aproveito as verduras da huerta e fago un pochado. Despois, claro, trituro todo para añadirlle ao caldiño e xa añado os fideos, que normalmente suelen ser uns 15 minutos. É receta feita. Espero que vos guste. Hai tantas sopas, eu creo, como habitantes en Galicia. Quero dicir, hai receitas de sopas para dar e tomar. Pero hoxe interesanme as dúas que traedes vos, non sei por qué. A ver, Xulio, contame. Eu? Sí, veña, por exemplo. Pois me vou facer, bueno, a base un pouco parecida a que trae a invitada, porque eu fixen un caldiño de verduras. Vale. E vou facer unha sopa de cebola. Sopa de cebola. Solo con cebola. E despois vou a gratiñar con un poquinho de queixo. Super rica. Vaiche sorprender, xa verás. Bastante normal para ser ti. Bueno, xa verás despois. Vaslle dar unha volta. Bueno. Porque estamos no voltas co prato. As que faga falta. E ti, Begoña, que vas facer? A ver. Eu vou facer un minestrone. Un qué? Minestrone. É unha sopa típica italiana. Ah. Vaiche encantar. Leva un montón de verduras, leva un poquinho de panceta, pois ao final vámoslo rematar cun parmesano galego e un poquinho de pero vamos a ver, aquí nós somos de ter verduras por un tubo. Claro, podes Os italianos tamén? Sí, claro que teñen. Teñen moi boa horta. A ver. A ver, eu que sei, non sou italiano, non sei. Non sei. Tes que ler algo. Bueno, sopa minestrone por un lado, sopa de cebola polo outro. Imos comezar con Begoña, que nos vai facer esa minestrone. Atentos na casa, porque imos repartir cartos, así que atentos a todo o que vaya pasando. E podedes chamar, por certo. Veña. Moi ben, vamos a dalle. empezar. Un dente de allo. Chígalle ben. Vale. Ponme aí a cantar. Vale, poño isto a cantar, pero que é o importante así que tes que ter claro nunha sopa Pois mira, minestrone? o que tes que ter máis claro, e moitas veces cho digo, A canto. pon ao 9 que empeza a cantar. Perfecto. Vale. O que tens que ter máis claro que é? É que non todas as verduras cocen no mesmo tempo. Ah, vale. Vale? Eso é Entonces, importante. É moi importante. Eso é importante. Non se poden por- botar todas xuntas. Eso é importante para todos, sí, porque a mí tamén me pasa ás veces a hora de cociñar que me tarda máis en facer unhas verduras que as outras e despois Claro. podes estragar o plato. Claro, estragas o plato. Non vale. pode ser así. Esta é moi sinxela, pero ten uns pasos para seguir. Vale. Vamos botar o allo. Vamos lle contar un segredo á xente da casa. Vedes que este bodegón aquí, todas as froitas que temos e as hortalizas que temos maravillosas, están ordenadas. Están ordenadas. Pois sí. están ordenadas de tal maneira que as vai ir botando a facer. A facer, sí. Non? Entón, as que máis tardan, cales son? A cebola... As que máis tardan, por exemplo, é a cebola, a zanahoria, o apio. Vale. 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 No seguinte, vamos cun cabaciño e unha patata. Unha pataca. Depois vamos a engadir o guisante, o repolo e o touciño. E cando este todo ben refogado, vamos a fazer unha picada deste tomate que teño xa pelado. Un pouquiño de concentrado de tomate para que lle des ese sabor. E leva despois, ao final de todo, pasta e fabas. Pero esta sopa é para si É chegas moi á casa despois de salir de festa, tomala, porque isto... Isto é unha maravilla. Está para revitalizar. Sí. Vale, vale. Pois veña, vaime revitalizando. Mira, vamos Veña. aí, ora o allo. Vamos a botar a cebola. Vale, tamén estamos vendo que ten aquí a todo meter, o gas. Sí. De feito, allo xa che colleu o color así douradinho. A min gústame que colle sempre un poquinho de Vai, color. non. No. No. No, deixa. Vale, eu O allo xa non se pasa máis porque xa lle botei a cebola, mira. fíome de Ahora, ti. ves o apio. Veixo a... Ten unhos fíos, que yo sacamos así. Ves?
Vale. Moi fácil. Sabes que pasa? O apio é unha cousa así... Si, que a xente, ao mellor, teñe un pouco de medo, pero dalle moito sabor ás sopas, Pois mira, abrimos o teléfono do programa, que a xente chame, e que nos comente se apio. Hai apio ou non hai apio nas vosas receitas da casa. Podedelo comentar, e como facedes as vosas sopas. E decía ao principio do programa que hai moitísimas receitas de sopas. Moitísimas, Moitísimas, pois chamade, contádenos a vos, e se non, traédelo ao programa. E despois repartimos cartos, recordo. E estáme saltando aceite, Begoña. Tens que apartarte un pouco. É que estou te avisando de que isto está no... Está ben. No lume, vais a queimar, o allo. Dalle, baixalle un pouquinho. Ahora sí, non? Só me faz caso cando te interesa. Xa lle vou botar a verdura, mira. Así, ao 6. Listo. Ao 6? Ao 6, sí. Vale. Entón, botácheslle o apio, Sí. a cebola, ahora estarlle botando a cenoura tamén. A cenoura, sí. E vou deixar que reogue aí, pois, uns minutiños. Ves como estou cordando todo? En cubiletes. Porque se fai antes, non? Ou por qué? Porque esta sopa fais así, en cubiletes. Depois temos a sopa juliana, por exemplo, que se faría en juliana, sin tiriñas. Sí. Vale. Vale, isto non se parece nada a minestrone que atopas no súper. Pero nada. Bueno, porque a ver, normalmente a xente compra así de sobres. Xa. Pero isto fais en nada. A sopa de sobre ti non... No. No. Na. A sopa de sobre... É que isto, ademais, mira, falo. Quédache ben. Pódelo congelar así nun tupper e sácalo cando tú queiras, mételo Ves? nun caciño e cantar e listo. Pois veña, ti vai Facilísimo. facendo, imos ver como é de Xulio, que ainda non lle preguntamos, está un pouco agobiado. Home. No. Hola, Xulio, que tal? Estás chorando? Moi ben, estou chorando aquí que a cebola é o que ten. Ah, ben, cebola. É brava, mira. Sí. Sí. É que sopa de cebola que esperabas. Claro, pues mira, esta é ceboleta Ni fresca, má, vale? Ten un Mira. olor así potente, verdad? Claro, botelle moi pouquiño allo, moi pouquiño aceite e o resto é todo cebola. Mira que cantidad de cebola, aquí vou sacar Moi ben. como 3 ou 4 racións simplemente. Cantas cebolas botaches? Pois 2 grandes e unha pequena. E daqui sacas só 3 racións. 3 ou 4 racións. É unha sopa de cebola, hai que comer cebola. Home, xa. Que é moi boa para a sangre. É boa para a sangre? Sí, purifica. Sabías? En De serio? verdade, sí, purifica moito a sangre. O allo e a cebola. Pois mira, non teño Mira, ni idea. e aquí teño un caldiño que, como che dixen antes, teño un caldiño de verduras que cocín, unha cebolleta, un pouquiño de apio tamén, que pos caldos vai genial. Eu despois quito antes de O trituralo. sea, ti eres do team apio. Eu son do team verdura. Vale, team verdura. A mí en gusta xeral. moito a verdura. Botelle caraciño tamén e allo porro. Vale. Despois deixei no cocer e 2 zanahorias. E triturei todo. Bueno, pois vamos Está chamar a aquí. convidado do día de hoxe a ver que lle parece, se leva suficiente ou non cebola o que trae, o que está facendo Xulio. Que pase, por favor, Ángeles de Sobrado. Un aplauso para ela. Hola, Ángeles. Hola. Pasa, ven por aquí. Ah, ven, Ven por aquí. Que ven, A ver, ole. que cheira ben, verdad? Sí, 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 ¿Ves? sí, sí, Mira, sí. estou pochando aquí bastante cantidad de cebola, cun poquinho boa de allo e un pinta. poquinho de aceite. Ah, que boa E pinta. despois Sí. cando este... Ti algunha vez fixera sopa de cebola? Non, la verdad que non. Non. No, pois esta é unha sopa que trouxeron os emigrantes que estiveron en Francia. Ah, os galegos que emigraron a Os galegos que Francia emigraron trouxeron pa aquí a volta foron receita. é unha sopa típica francesa e son os que a trouxeron. Eu aprendi de feito un francés e a verdade é que é moi resultona, está moi rica. E seguro que ten moitos nutrientes. Entón, bota Claro. un poquinho para diante. Sí. Entón podemos afirmar que esta receita é boa, que che dá un francés. É boa, é unha receta casera, que é o que intentamos Todas fazer as aquí, caseras son sencilliña. boas. Todas son boas. É reconstituyente, como dixeche ti, porque despois vai levar un pouco de pan, vai levar un pouco de queixo. Pois a min que me reconstitúa, que me fai falta. Sí. E algúns. Ángeles, ti ademais da sopa que mandaste na receita, faz outro tipo de sopa ou tes algunha outra receita? Porque hai moitas nas casas. a de verduras, por exemplo, verduras nada máis. O que pasa que agora, como teño netos... Vaya, non pois, lles chista moito. Claro, as verduras teñen que ser un pouco camufladas. Entón, como lles camuflas? Pois pochándoas aquí. e triturando todo. Aí. Aí, sí. Ves? E añadir. Agora, como me estean vendo, xa se acabou. No, pero non pasa nada. Ahora xa Non non vos me va a querer. preocupedes, como se chaman os netos? Ui, son 6. Son 6 netos? Sí. Pois podes saludar, mira, podes saludar. Ali, saúda a todos os teus netos. Claro. Ali. A máis Dime. bella Cayetana, a seguinte Jimena, despois Eduardo, despois temos a Noé, Valentina e Catalina, que son gemelas. Bueno, Oichi. Tens que facer un pipo de sopa, Sí, por eso, hai que facer unha olla industrial. Para tanta xente. Sí, Mi sí, madriña. sí. Bueno, pero mira, seguro que están encantados. Sí, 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 sí. mira, ves como empeza xa a dourar? Sí, a coller color, sí. Pois cando doure de todo, é cando vamos botar o caldiño. que ben, Ves ole. que ten moi poquinho aceite. Sí. Vale, e isto queda aquí unha vez que está pochado, que facemos? Vamos a botar o caldo e deixámoslo ferver e que reduz un pouquiño. Pois entón vamos ver o de Begoña, mientras tanto. Veña, Vale. vente comigo, vamos ver a Begoña. Ponte, por favor, aí ao seu carón. Ai, hola. Aí, pégate aí a Begoña, pégate aí a Begoña. Que ben. Aí está. Por mira, eu botelle
un alliño, depois leva Sí. uns cachiños de cebola, tamén Sí. todo en paisana, así en dadiños pequeniños, depois un pouquiño de apio, a cenoura e o calabacín, Moi ben, que estou picando xa, e vamos a engadir xa A pataca. pataca. Ah, que ben. Así. Moi ben. Bueno, moi contundente esta sopa, leva de todo. Ai, así, é o que me Moi gusta a mí, boa. moitas verduras. Metei o nariz. sí, Mete, chega, a ver. Dame fame. Sí, eu non comí moito, eu tamén teño fame hoxe, así que, a ver, Sí. Por nada, sopa para todos. sopa para todos, que é boa. A pouco nos vai chegar esta Bueno, foto. home, bueno. Tiña que traer unha das miñas. Mas xa. Das que faz pos netos. Sí. Bueno, Bueno, vou botando, vou botar ahora os guisantiños, Sí. así. é un Vou pouco botando de, por orden un pouco de touciño. cocción, vale? Sí, para O sea, darlle un a toque zanahoria, a zanahoria, o apio, a cebola e o allo xa están pasadiños. E agora vamos a empezar a pasar estes. Vale, Ángeles, agora chega o momento no que tes que dicirme cal das dúas pensas que vai mellor ou que che vai gustar máis. E non me digas como di todo o mundo, ai, non sei, é que as dúas teñen boa pinta, xa. Xa. Eu, como son de moitas verduras, eu penso que me vai gustar máis Begoña. a de Begoña. Begoña por diante e ainda non chegamos Como á che- metade, como che gusta, á metade do programa. Como E Begoña che vai por gusta, diante. Non quero dicir nada. Agora sí, vamos a decir a Ángeles que se sente, por favor, na zona de sufridores. Un aplauso para Ángeles de Sobrado, gracias por estar con nós. Un aplauso para ela. Gracias. Ai, La gozas, eh? bueno, La gozas, a gozadera total. Epa, Uy. creo que temos chamada telefónica, a ver. María de Berín, que tal? Boa tarde. Hola, cañotas, boa tarde a todos. Como estás? Moi ben, e vos? Moi ben, moi contentos. Aquí, é verdad, xa ves, facendo sopa. Eres moito de sopa. Pois mira, a sopiña sempre se comeu, non? Nos días de inverno, ahora que veñen os días fríos, sempre senta ben. Claro. Ou non se parece? Claro, ademais eu a sopa o fago moita despois con xelo. Ah, boa idea. Pois Entendes? eu iso non, pero... Eu as cremas, eu, ao congelador todas. Todas ao congelador. A ver, Así sempre podes ir tirando. a ver, María, eu quero que lles des un pouco de caña, sabes, aquí aos nosos cociñeiros. Ti cal crees que vai millor? Pois mira, eu vou ser sincera, 100%. Eu a sopa de cebola nunca a comín, entón non podo opinar moito, pero a minestrone prometo che cañotas que a comín hoxe. Que te parece? A min pareceme que estás espléndida, María. A mí parece me caer de Berín, María. O que parece un pouco de verín sí que son, sí. Oye, coñeces a nosa cociñeira? Fucheslle Un algunha vez? pouco, sí. Fucheslle algunha vez ao restaurante? Algo me queres... Sí, fun varias veces. Ves? É que tal, é boa, ou? Bueno, podería te contar cousas dela. Dixo, bueno. Bueno, María, moitísimas grazas por chamar, por comentar o programa con nós. A vos, a vos. Veña, un bico enorme, vale? Piñas, un bico a todos. Un bico para María, un bico para a xente toda de Berín e de Galicia entera que nos está vendo na televisión de Galicia. Xulio, repaso rápido Repaso da sopa rápido. que vai por detrás no marcador. Veña. Ten cuidado se che vai saltar un espatulazo. 3 cebolas, puxeches Mira, dúas grandes e unha Dos pequena. cebolas e media, un par de dentes de allo e nada, 2 cucharadiñas de aceite de oliva. Vale. Mira como xa vai oscurecendo. Está xa color vamos así aproveitando a marroncín. propia cebola para ir desglasando o que se nos vai agarrando, xa oímos Desagarrando. Desagarrando a propia cebola para que vaya collendo ese color tostado. Por outro intre teño aquí o pan que estou tostando. Ah. Ves? Vai ser unha sopa de cebola, pero vai estar moi boa. O sea, toda a forza da cebola vai se perder na sopa. Vai quedar suaviña, O melosita. sea, que non vais a ver eso Non como vai ser cando lle unha- metes un bocado unha cebolada ensalada. Eso é, non é unha cebolada. Áxeles, ti tranquila que vou gañar eu, que a verdura xa teño aquí toda, que che gusta a ti. Bueno, mira, xa que estás traballando e que de momento vas por detrás no marcador, eu quero saber que opina Galicia das sopas. Porque Galicia é terra sopeira. Pois sí. Somos de comer moita sopa en Galicia. Imos ver Galicia si nos gusta ou non nos gusta a sopa. Dentro vídeo. Para mí la sopa, sobre todo en invierno, es muy importante, calienta. Sopa todos los días. Bueno, se me preguntas por la preferida, a de cocido. Oh, no. Supiña da festa, eso é unha supiña boa. De porco e máis de galiña. De ternera non. De todas, de carne, de pescado, de... Si collo sopa de verduras. Ai, piñón. Hombre, zanahoria, verdura... Bueno, primeiro cozo a galiña, un caldiño ben feito. Ainda mellor. Me gusta. Hago un sofrito de cebolla. Si uns hueviños aparte. Puerriño,
E pongo un poquito de pimentón. Botas un picas de un choriciño, que eu picolle sempre un choriciño. Pastilla ou un sobre. Bueno, tampouco lle boto moito máis, un cousiño de apio. Y ya no le pongo nada más. Sí, un cocido para 3 días. Sí, es riquísima. Punto. Y que se pongan el pan que quieran. Es muy rica, sí. Ai, estou admirando a obra mestra de Begoña. Esa Sopa minestrone. sopa minestrone que estamos facendo hoxe no Voltas co Prato. Imos repartir 50 euros. Como se chama a sopa que está facendo hoxe Begoña? Minestrone. Minesqué? Minestrone. Pero digo con sotaque italiano. Minestrone. Vale, pois eso, 50 euros en xogo, comezade a chamar ao Voltas co Prato 664-483-419. Aí tedes o teléfono do programa. Ai, Begoña. Mira, biches, botella panceta. Tamén vai rehogada. Ves, agora xa a patatiña xa empezou a perder o color, ese amarelo, xa está todo máis ou menos pochado. E agora vamos a engadir o repolo. Vamos a recordar á xente que está vendo aí a túa sopa que leva Leva cebola. cebola, Bueno, allo, puxetes primeiro allo. un pouco de allo, cebola, apio, zanahoura, cenouria, patata, pataca, cabaciña, chícharos tamén, chícharos, cabaciña, repolo, repolo e botaches tamén touciño. panceta, un pouco. Bueno, sí, un pouco. Podría facer ou non? Podría botar ou non? A ver, sí. Pasa que Ángeles dixo que ela non era, dixo que verduras, prefería. Bueno, a ver, isto, por exemplo, das verduras que ter na casa podela facer, non fai falta que sean estas exactas. Ah, vale. Pero bueno. O sea, esta receita Sí, de minestrone sí. pódele facer coas verduras que ti teñas Claro, na casa. ten que levar verduras as que teñas, un pouquiño de Vale. pouquiño de patata, un pouquiño de fabas, e pois eu remato co queixo e co calvaca. Entón ti vas ali, claro, vas ali, importante teñas. que leva fabas, pasta e as verduras. E as verduras. Vale, perfecto. Mira, vamos a botar o tomate agora. Con isto tes enerxía para... Pa todo o día. Para picar pedra, Maravillosa, ademais, esta sopa está Para picar riquísima. pedra. O sea, vai encantar, que gana. Vai encantar. Xa verás. É a que gaña. E outro está se rindo. Está un Sí, pouco calado, Xulio. que río que queira. Vou xunta del que está un pouco calado, pobre. Dame pena. Mira, Cañotas, xa Hola, gostei. Xulio. Hola, Xulio. Ti es super imparcial, non, aquí? No. Bueno, no, xa. Mira, Non sei por que o dis. botei o caldiño de verduras e agora teño que deixar que... Pero escoita, ule que- super ben, Ule super ben, proba, xa verás. Bueno, pero non me quero escaldar a lingua. Veño cos ollos tocaos. O sea, non me escaldes tamén a lingua, porque entón xa... A ver, Sopla aí. Ahora, esta por quen é? a ver, esta é por si acaso. Vale. É que sabes que me fastidia? O rapaz é bo. A mí sabes como me fastidia? O rapaz é bo, cociña ben. É así. Non parece unha sopa de cebola, o sea, No, é que... está suaviña de é que, todo, é verdad? que queda suave, é que iso é o que Queda me moi gusta a suave. min. Porque Vale. comes moita cebola. Entón, mira, ahora este pan que temos aquí tostadiño, Ah. vou untar cun dente de allo. Ahora ve, isto é un truco, pero vouche dar eu un truco hoxe. Ese allo, se o metes nunhas brasas antes, ainda está máis rico. Trucos francañotas. É onde- Porque sou mestre e outra cousa non pero da grella. É onde vestiar brasas. Ah, ese é o Claro. teu traballo, non é o meu. Claro. Eu No, di- sí que é certo, É verdade, queda- ti queda asadiño. mételo en papel de aluminio. E tírelo así nas brasas, mentre estás facendo o churrasco, pamba. E ese allo, pa untar, vamos, maravilloso. Eso tocouche facelo o fin de semana, non? Correcto. E aprendiche o fin de semana, De feito, non? viñeron o fin de semana e dime, tira aí un allo con papel de aluminio. E pa qué? Claro. É pa que vou tirar? Pero resultou estar moi bo. E a Cañotas doi a volta á cabeza. Sí, sí. Vale, pois mira, isto xa ferveu fuerte, así que xa... Vale, unha vez que rompe a ferver... Xa vou deixar descansar. Vale, vais. Entón, mira, este pan xa o teño untadiño. Entón, agora, vamos coller un par de cuncas. Vale. Escoita, isto é moi de sopa, Ten Home, que vir, claro. ten que vir. Ángeles, ven aquí. Levántate, anda. Desde sobrado, mangadísima. Xa estou. Mira que pintaza ten a sopa, Pois sí que ten moi boa pinta, sí, Ten a sí, mezcla sí. entre sopa e crema. Mira, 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 mira. Vai ser moi difícil. Ahora xa cambiou o Entón, mira, conto. ahora Sí, sí, botámoslle. sí, que boa pinta. Sopa Isto de é como cebola se con fora- caldo. Claro, con caldo leva moitas verduras o caldo. Claro, Ti querías claro. verduras, pois el Queres verduras? reafógate en Pois eu verduras. douche verduras. É o que ti queiras. Mira, Buah. e poñémoslle. Xa verás que rico queda porque é No, sencilliña, e pero é ten moi... un color espectacular.
Huele que alimenta. Mira, todo que ten na nevera de verdura que se empeza a pasar, faz un caldiño, colles 3 cebolas, que máis barato que eso non hai, e despois un poquinho de pan, que pode ser reseso tamén. Mira, pois un poquinho de pan. E agora isto, que vamos a facer agora? Vamos a rallar un poquinho de queixo, neste caso San Simón, podría botar, eu vou utilizar un San Simón. Xulio, o que teño. Dígame. Está o público que está dando así a pataca... Que queres o do de sempre? O público vais a tirar aquí, eu non dixo nada. Pero é que esta é unha receta galladora, non unha menestra aguada que ten aí. Entendes? Mira, ves? Mira. Sin miedo, o queixo sin miedo. Sí, sempre, o queixo sempre sin medo. Si pode ser darzúa, mellor, pero bueno, se o ten que botar San Simón, tamén se bota. Tamén se bota. Imos meter no forno 5 minutiños solo para que se derreta o queixo. Begoña, ti que dis? Eu non digo nada. Está todo dito. Hai que probar. Despois has probar. Boa, Xulio. O que? Non oín. Queso. Entón agora, pois eso, o forno a tope. E nada, 5 minutiños e listo. Así que temos que ir alá. Como mellorou do inicio, verdad? Cando vimos as cebolas aí, ábrelle aí o forno. Como mellorou, ponte cara. Espera que quede. Non te preocupes, que eso xa se encarga el. Xa me encargo de queimarme. Como mellorou, Increíble. Agora, te queimes, deixámoslo gratiñar aí. Bueno, Xulio, e mentras, se me axudas, cañota, recollemos entre dous. Non, de feito marcho. Por veña, recollo logo. Hala, chao, vente comigo. Ángeles, vamos ver como traballamos máis. Mira que pinta. Mira que pinta tamén. Mira que pinta, que colorciños todos os colores. Sí. Mira, botelle agora o caldo. Ahora cando empeza a ferver, mira, xa está empezando. Vamos a botar a pasta. Pero pasta é moi pouquinha, non? Bótaselle pouca, quero dicir. Vale. Fai falta. Sí, porque... Botalle pataca, pasta, fabas. É unha sopa moi completa. Mi máxia completa. Estou alucinando. E estas alfabas, useinas de bote. Mira, ves? Porque así eche máis rápido. Se non, remóllalas o día anterior e que a primeira verdura xa llas empezamos a rehogar. Claro, que isto xa falamos moitas veces, que gustanos moito tamén todo o que ven en bote. En bote, en conserva, en claro. Conserva. Hombre. Se temos a vida un poquinho acelerada, por mira, xa máis rápido. Sigue tendo a mesma calidad. Sí. Isto, Ángeles, se yo... Mire, digo, se yo das aos nenos, se yo das aos netos isto, aos netos, vanche todas as actividades extraescolares e volvense infame. Volvense infame con isto, No, que despois non saturo, collen tanta energía. É verdad. Eso non cho comen, vai chegar casi un momento de que probes, Ángeles, pero de momento... Sí, volvo para. Teste que vuelve el palo. Vale, por diante, miña, por favor, un aplauso, Ángeles, de Sobrado, que está connosco no Voltas co Prato. Epa, que temos chamada telefónica. A ver, José de Ames, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Mi má, que para ser lunes estás moi emocionado, Sí. Bueno, a ver, José, queres 50 euros? Sí, se mos das, como non, xa certo. Eu non chos vou dar, vai chos dar a Televisión de Galicia. Dime. Que eu non chos vou dar, que chos vai dar a Televisión de Galicia. Non, creo que non se enterou. Pero bueno, non pasa nada. Dime. A ver, José, escóitame. Sí. Como se chama a sopa que está facendo Begoña? Minestrone. Correcto. Mira, un saludo moi grande para ese amigo Julio. Vale, Julio, un saludo moi grande para ti. Tens que vir un día, José. Bueno. Sí, como bueno. Anímate, hombre. Tens que vir. Claro. José, eu coñézote, verdad? Sí, que son José de aquí de Ames. O que traballei contigo máis con Juan no Pazo de Mendoza. Sí, señor. Un saludo moi grande. Cando que irá... Espera, xa vos dades os teléfonos e xa falades entre vós, vale? Ala, José, un bico. Chao, José, alégrome moito. Chao. Bueno, eu voulle contando a Galicia 4 cousiñas sobre a sopa porque podemos concluir, sen medo a equivocarnos, que a sopa é aquel caldo que contén algunha sustancia sólida. É certo que hai sopas limpas, pero esas mellor escaparse. En todo caso, cun bo caldo e unhas verduras debera facerse unha sopa das de verdade, das boas. O importante é perderlle o medo a este asunto e evitar no posible as sopas de sobre. Que me desculpen os fabricantes, pero é a verdad. Eu sou máis da sopa natural, pero é que Galicia
é terra de sopas, de marisco, vixilia, osos, allo, letras, fideos e tamén de amêndoa polo Nadal, ou, por suposto, calquera das que se facían partindo do sacrosanto caldo. E non hai festa da sopa, pero debería. E non habendo, si que hai. Porque, despois da festa da casa, case sempre acabamos facendo sopa. Ou sopa ou croquetas, xa sabemos todos como vai o conto. E iso sabe a gloria, e tamén un pouco a festa, porque cos anacos de troula, dos días anteriores, fais esta maravilla que percorre Galicia de táper en táper os domingos pola noite. Gracias, mamá. A túa sopa sempre será a mellor do mundo. E a da tía Esperanza tamén. A da tía Esperanza tamén, Sopa. Como me gusta a sopa, Begoña. Sí. Sí. Qué bonito, Cañotas. Verdad, quedoume bonito, verdad? Quedouche bonito, sí. Calquera diría que non o escribín eu. Tamén. Calquera diría que... Pero... Tú eches axuda. Hola, pero como medraron esos macarróns? Claro, mira. Mi má. Nada. Mi má, canto tempo pasou eso? Uns 20 minutiños. Cocendo. Oh, que ben cheira, esta espesiña, sabes? Hai que ir medindo o tempo da pasta, o tempo das verduras, as faviñas, como xa viñan cociñadas, non tiñamos problema, que foron as últimas que botamos, e xa está. Ui, vai estar difícil, Claro. O truco está que ben en non cheira, botar que a pasada. verdura máis blandiña ao principio de todo. Temos que empezar ca dura. Vale, Moi que ben, tarda máis en cociñarse. Moi ben, Begoña. Pois ben, chegou o momento de empratar no voltas co prato. Vamos Veña, allá. dalle aí. Pavo. Que queres? Sacar. Abre o forno. Mira. Oh. Mira. Queima, Dame igual ahora mismo. Sopa de cebola e por riba leva pan untado con allo e queixo. San máis? Simón neste caso. Podemos utilizar outro, pero San Simón neste caso. Que máis lle podes pedir? Que máis lle podo pedir? Mira. Nada, é que... Ti mira pa aí, xa verás. Oh, que ben cheira. Ti mira, mira o queixo. Mira. Por favor. Ángeles, vente. Ti vente. E mentras tanto, de que fixo Xulio a súa sopa? 50 euros en xogo. De cebola. De que? De cebola. De que? De cebola. De que era? De cebola. De que era, Ángeles? De cebola. De que? De cebola. Estás segura de que é de cebola? Sí, bueno, é queixo. Vale, pero sobre todo... De pan, cebola, Vale, cebola, pois 50 cebola. euros en xogo. Ángeles, cheira eso, por favor. É que? É que faz? Queixo, Xa... Dime que sí. Dime que sí. A mí sí, encanta o queixo. Además, uso moitísimo. Vamos para lo a ver o de Begoña e ti vai traendo cando remate, Xulio, teu para a zona de empratada de probar. Hola! Ai, que presentación máis chula. Con galmesano. Minestrona. Que lle botaches Que rica. aí? Un poquinho de albahaca. Galmesano e albahaca, de rematar. Dios mío, que difícil Eso vai é ser isto. todo fachada. Eu Mal pasar mal. Eu Todo dimito fachada. porque Vente. tan boa pinta todo. Vente por aquí. Sí, Ponte sí, aí, sí. ponte aí. Sí. Aquí. Bueno, Ángeles, dúas pedazos sopas, unha de cebola, a outra minestrona italiana feita por unha galega de Berín. Atención, Por favor, proba as dúas. Ti vai probando as dúas que nós imos repartir cartos. Dios, agora mesmo gustaríame ser ela. Gustaríame ser Ángeles. Pero agora non mesmo. podes, non podes. A ver, creo que temos chamada telefónica, 50 euros en xogo. Hola, que tal, Esther? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, como estás? Oh, de maravilla, con esos platos. Aí calquera non está de maravilla, non? É que dixo eu. Eu hoxe estou sufrindo por non poder probalos. Mira, eu queño probar os dous, pero a cociña de Xulio tenme enamorada. Oi. Xulio, a cociña de Xulio tenme enamorada, dixo. Gracias. Estás vermello como o tomate que lle botou a sopa Begoña. É que puxe un polo moi gordo, hoxe, teño calor. Sí, xa. A ver, Esther, contame. Porque é moi original, Gracias, Esther. É moi original, verdad? Na súa cociña, sí. Non como a Begoña. Non como a Begoña. A Begoña tamén moi ben. Veña, vamos alá, por 50 euros. De que fixo Xulio a súa sopa? De cebola... 50 euros, moi ben. 50 euros. Moitas gracias. Oiches, si estás tan enamorada da cociña de Xulio que tes que aportarlle máis calidade e traernos unha receita ao programa. Ui, teño moitos netos que facelle de comer. Pois xa está, pois ves un día levas os tuppers e xa está. Bueno, un bico xigantesco. Si me dades os tuppers, vou aí, Pois vente un día, un bico enorme, vale? Vale, suerte a Veña, todos. hasta logo, chao. Bueno,
Ángeles de Sobrado ante a decisión máis importante da súa vida, que probablemente non foi nin casarse, nin decidir ter fillos, no. Son as sopas do a voltas co prato. Ángeles de Sobrado, a sopa minestrone ou a sopa de cebola? Está moi difícil, porque a sopa minestrone fago eu moito, o sea, chámolle potaje, pero... chámolle de outra maneira. Vale. Pero fago moito na casa. E con cal te quedas? Pero casi me quedaría coa cebola, porque para min é máis innovada. Xulio! Aí está! Gallo primeiro a voltas co prato desta semana. Sí. Moitísimas gracias por vir. Gracias a vos por invitarnos. Hasta a próxima. Hasta Por certo, dicirlle a xente da casa que tedes as receitas nas nosas redes sociais. Nos marchamos. Mañán hai máis. Quen anda aí? Máis a voltas co prato. Quedan agora. Hora galega. Chao. Hasta mañá.